Nesta recreación, a profesional sae á porta e receptiva manda pasar á muller, que ven de ser nai por segunda vez e que solicita anticoncepción despois do parto. Faino cabizbaixa. A profesional dá prioridade ás lesións que presenta e pregúntalle por un hematoma que ve nun ollo da muller. O detonante para empezar a pensar que hai algo cando é no primeiro embarazo, o home pensa que a muller é soamente del e, polo tanto, tens que compartila con un fillo nos próximos meses, é un detonante de é miña e, polo tanto, como é miña, non pode ser de nade máis, aunque sexa de un fillo común. O embarazo é un primer detonante para que haya unha primeira agresión. A muller recoñece que cando ao home se lle cruzan os cables, el trata como se ela non valese nada, que non quere que saia con ninguén, e que se lle leva a contraria ou lle di que o vai deixar, el golpea e ameaza a ela e aos pequenos. A profesional agradece a sinceridade e a súa confianza, tenta animala con expresións como «Hoxe vésote mellor» ou «Hoxe pode ser o día de mudar as cousas» e infórmalle das súas opcións como muller en situación de violencia de xénero. Contactarlo o antes posible coa traballadora social, ¿no? Que ela vexa que situacións de risco hai, que plan de emerxencia ten que elaborarse coa muller para garantir a súa seguridade vital, por suposto, e aquelas cousas que son importantes a cara de facer cousas novas na súa nova vida, que si vai abordarla, ¿no? Pois cousas como que teña toda a documentación dos seus fillos e dela mesma, teña unha copia da cartilla do banco. Presentamos o abanico de posibilidades que pode ter a su dispor para poder falar as cousas e facelas. Ela é a que toma decisións, nunca os profesionais, por moito que queramos intervir na decisión. O importante é que a información sexa clara, dirixida ao que queremos que a muller poda facer e que podamos tomar decisións rápidas, sobre todo cando falamos de risco vital. Nesta simulación, ela resístese a denunciar ao pai dos meus fillos e a profesional dalle tempo para pensalo. Avánzalle que polo momento vai emitir o parte de lesións, que incluirá, co permiso da muller, unha fotografía da lesión e, importante, o relato das agresións verbais e das ameazas. A violencia psicolóxica é a primeira manifestación dos malos tratos e debe quedar reflectida no parte de lesións. Cuando tenemos una mujer maltratada, aparte de acompañar, derivar, sin dejarla sola, tenemos que hacer un parte de lesiones, que es una forma de notificar al juzgado nuestra apreciación. Nosotros no vamos a juzgar al maltratador, lo va a hacer el juzgado, pero nosotros tenemos la obligación de comunicar lo que estamos viendo. A muller en situación de violencia de xénero é informada de que terá que acudir ao xulgado e canto antes ao Centro de Información á Muller. Debe saber que no seu centro de saúde todo o equipo a acompañará no proceso. Non se pode traballar de forma unilateral por parte dos médicos ou médicas, por parte das enfermeiras ou enfermeiros neste tema, porque sempre quedaría unha pata coxa. Profesionais da sanidade galega contra a violencia de xénero.